Cisset falaba unha mañá no portal, en cuanto sol aguardábamos e os carros víamos pasar. Cisset, ti non ves a estaca onde estamos ben atados? Se non podemos teivarnos, nunca poderemos camiñar. Todas puxando ela caída, é moito tempo non a dura, seguro que tomba, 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 vendrá comida a estar xa. Se puxo forte para ti, ti puxas forte para lá, seguro que tomba, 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 e agarreo nos liberá. Desde Galiza decimos alto e claro, si o referéndum, si a Cataluña como Estado independente en forma de república e si a democracia. Mañá vai votar o povo catalán. Tenes seguridade que algún día no próximo futuro, esperemos non moi longo, tamén vai votar o povo galego para decidir libremente o seu futuro. Seguro que tomba, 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 venga comida esta xa. Se puxo forte para ti, ti puxas forte para lá.